malas. Non son malos. Venimos coñecer a avoa de Cangas, chámase Dolores, acaba de facer 102 anos e é inimiga da sexta. Antonio Mosquera, a ela o que lle vai é facer cousas e máis cousas, non? Antonio, que tal? Boa tarde. Que tal, compañeiros? Hola, sí. Que tal, compañeiro? Estamos aquí no IO, estou aquí con Dolores. Que tal, Dolores? Como estamos? Está aquí, compañeiros. Está aquí. Como estamos, Dolores? Moi ben, se Dios quer, moi ben. 102 anos fixeches o pasado luns, dixéronme, O 12 de maio. Dixéronme que foi unha festa criminal, Dolores? Aquí con netos, con familia, con todo, Madre. Todo o mundo quería unha foto contigo, Madre. bailaches, creo que celebraches 3 veces. Demasiado. Sí? Sí. Qué maravilla, Celebráchelo aquí na casa con toda a familia, pero despois creo que no centro de día tamén o celebraches, non? E Como foi? Como foi a celebración? en Las Vegas. Como que nas Vegas? Fuches ás Vegas? Foi onde comemos. Ao casino das Vegas? Claro. Que maravilla, Resacón nas Vegas, a miña película favorita, Sí. Mira unha cousa, porque antes estaba falando aquí con Dolores mentres non entrábamos, porque díxome Dolores, compañeiros, que cando ven o yate da Amancio Ortega, ela teno vixiado. Iso é verdade, que ves o yate da Amancio Ortega? verdade. É unhas vistas, compañeiros, a ver si Tamara consegue sacar as vistas que hai daqui, que son espectaculares. Sempre dixo, aí está Amancio Ortega, mira. Sí, e nunca che levou de viaxe no yate? Ai, no, porque eu non o conozo, eu non miro. Miro o barco. E que che parece o yate de Amancio? Moi bonito. Bonito, non? Mesma. Ele debe ser moi buena persona. Debe ser, porque para ter ese yate hai que ser boa persoa, non? Claro. Pois se é tan boa persoa Amancio, por que non lle... Facemos unha petición pública aquí, xa imos aproveitar esta oportunidade que nos dá a Televisión de Galicia para pedirlle a Amancio Ortega que cando pare aí en Aldán, que pare un momentín, non é en Aldán. Onde é, que me dis? Está frente a min. É no IO, cando pare no IO, Amancio Ortega, que che leve dar unha visita, unha viaxe ou algo. Eu nací no Io. Ti na dicho no IO, aquí estamos no IO. Son da iglesia, pero caseime aquí con meu marido en Pintens. Ou vai, caseime lá, pero era de Pintens o meu marido. Vale. Pero aquí, desde aquí vese Aldán e vese todo. Todo. Mira unha cousa, porque antes me dicías que ti és unha gran lectora. Les moito. Eu leo, Les moito. pero vaya, non son unha gran lectora, non. Pero les e fas crucigramas, sí. non? Eso sí. E antes que me dixo a túa filla que te deitas ás 2 da madrugada. Sí, é certo. É certo que te... Pero como te deitas? Deitaríame máis tarde, pero a ela que non sufra tanto, voume pa cama. Vaste para a cama porque senón quedarías ata as 3 ou ata as 4. Claro. Que cousa bonita. Compañeiros, non sei se tendes algunha cousa que dicirlle a Dolores 102 anos. A ver se recupero aquí a conexión, que me parece que se perdeu. Queredes dicirlle algo a esta maravilla de muller? Imoslle preguntar cal é o segredo para vivir 102 anos. Ou non hai segredo? Hombre, eu traballei toda a vida. Ai, non nos gusta. Daquela Juan Fuentes non lle Toda a vale. vida. Daquela Juan Fuentes non lle vale. Outro que teña. Toda a vida, así que o meu secreto É traballar. Pois eu estou con ela, traballar e salud, sí, señor. Que pouco vas durar, Eva. Tiño ocasión de estar a descansar a ler. É que hai moita xente que está en plató que xa non lle vale, porque viven moito do conto. Hai moita xente, compañeiros nosos que están no plató, especialmente Eva Iglesias, que estaba saindo en imaxe, que vive do conto, non é amiga de traballar. Ai, Antonio, sí, pero se eu estaba dicindo que ten toda a Non sei razón. se tedes algo que dicir, compañeiros. Queredes dicir alguna cousa? Pois parabéns, que está fantástica, está estupenda e que lle desexamos todo o mellor. Claro que sí. todo. Claro. E que tire pa diante. Que che dedican todo o mellor, que che queren todo o mellor, que estás moi guapa. Quen di? Iso di Juan Fuentes. Juan Fuentes, que o mellor é o que sai agora na tele. Mira, estás vendo? Chegas a ver aí a tele o que está elegante aí co traxe marrón, Sí, que, sí. que estás moi guapa e que che quere todo o mellor. Eu era. Oh, que bonito. Era todo. Un biquiño moi grande, parabéns para esta muller. É moita salud, que é o mellor. Sí, señora. A vida é moi bonita. Oh. A vida é moi bonita. Aí Pero falaches. sabendo a levar en paz. Claro que sí. Aí está. O que nos falta é paz. Ai, Sí, sí, señor. Un aplauso, por favor, un aplauso a isto que acaba de decir. Maravilla, Un aplauso, muller. por favor. Están aplaudindo en plató, están aplaudindo. en paz. Algo máis, compañeiros? Nada máis, Antonio, moitísimas grazas, dalle as grazas da nosa parte e aproveita todo o tempo que teñas con ela, que é unha maravilla de muller. Vicos, Un biquiño grande. Que maravilla, Saúde
e a vida moi bonita, pero hai que vivila en paz. En paz. Que difícil, ¿no? Sí. Qué En paz e difícil. traballando, todo na mesma vida. Pero Pero que traballar é bonito, hombre. Chame sí. Sí, Que sería de nós sin traballar? Sí, estaría...